terra xa somente sé, un pobo aquí, outro acolá, mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico no que andan as aves a voar. O resto é soedad. Ante a iniciativa do IESCHE de reclamar o nome do poeta cheirego de Outeiro de Rei Manuel María para a Casa da Cultura de Vilalba, únome a esa proposta por diferentes motivos que gardo na miña memoria. Temos de precedente o Concello de Foz, que tamén lle demos o nome á Casa da Cultura, e incluso hai diferentes rúas por vilas de toda Galicia co seu nome. Son moitos os elementos ilustrativos que xa temos entre nós e que reflexen a súa ligazón coa lingua, coa cultura e con outras artes na terra xa. No Paseo dos Soños, situada a carón do río Magdalena, a escultura que ali figura é unha gaiola en riba dun pedestal de granito, homenaxeando ao autor e ao seu libro Os Soños na Gaiola. Esta mesma idea contemplar na no IES Lois Peñanovo, onde o alumnado foi quen de realizar outra escultura que loce na entrada do edificio, é que a mí me trae un recordo especial porque nos desplazamos ata alí co alumnado de sexto a cantar unha cantiga no día da súa inauguración. O Día das Letras Galegas en 2016 recordo tamén con moito entusiasmo polo bonito traballo que resultou da colaboración entre todos os centros educativos do Concello de Vilalba. Implicaronse os nenos e nenas na confección das pancartas que penduraron na Plaza da Constitución durante meses para goce de todos os vilalbeses e vilalbesas. A partir de 2013 contamos coa súa Casa Museo en Outeiro de Rei e os centros educativos visitámola co alumnado en diferentes ocasións. Teño tamén que dicir que é un dos poetas galegos máis musicados. Os autores ou cantautores escólleno pola cadencia e ritmo dos versos, pola temática, polas referencias permanentes e constantes á cultura galega, á cultura cheirega e galega en xeral. Na súa produción literaria aparecen reflexados a fala, os costumes, hábitos, toda a idiosincrasia e todo o patrimonio inmaterial da terra xa. En resumo, ten máis que feito méritos para que a Casa da Cultura de Vilalba leve o seu nome. É de xustiza social e de dignidade cultural que o leve.